Ribadavia conta as horas para o inicio da 63 Feira do Viño do Ribeiro, que se celebrará desde mañá venres ata o 3 de maio e converterá a vila no epicentro do viño, a gastronomía e a cultura galega durante toda esta fin de semana. A inauguración oficial terá ás 12 da mañá no recinto da Alameda, despois da recepción de autoridades, e contará co pregón de Xosé Carlos Sierra, figura clave na divulgación do patrimonio vitivinícola galego. A poucas horas do arranque, a resposta do público está a ser moi positiva, con todas as prazas das actividades do sábado xa esgotadas e as do domingo e o obradoiro infantil a piques de completar aforo. Unha acollida que confirma o interese que esperta unha feira que na súa 63 edición continúa a consolidarse como referente do calendario enoturístico galego. A feira reunirá 29 adegas e colleiteiros da denominación de orixe Ribeiro, ofrecendo ao público unha ampla mostra da calidade e diversidade dos viños da comarca. Durante as 3 xornadas, os asistentes poderán participar na cata popular, asistir a catas comentadas, gozar de obradoiros de cociña con profesionais de prestixio e gozar de actuacións musicais en directo. Como novidade desta edición, a Praza Maior acollerá a Feira de Artesanía de Galicia no marco do programa Vilas Vivas, incorporando novas propostas creativas ao evento. Nesta edición participarán 16 artesáns e artesás chegados de distintos puntos de Galicia. A organización reforza tamén nesta edición o seu compromiso coa accesibilidade, incorporando interpretación en lingua de signos en distintas actividades. A Feira do Viño do Ribeiro volverá a ofrecer unha experiencia completa arredor do viño, combinando degustacións, gastronomía, música e patrimonio nun entorno único como é a vila de Ribadavia. Desde a organización animan a veciños e visitantes a chegarse durante toda a fin de semana para gozar dunha cita que tras máis de 6 décadas de historia segue a medrar e innovar sen perder a súa esencia.